E o Negreira colleitou a súa segunda vitoria consecutiva. Fixo ante o Ordes, pola mínima. Comezou atacando o Negreira con ese centro de Cuqui e remate de Peloto. Continuou con ese contragolpe. Culminado aí con Nacho. E volvemos a tentar dese xeito, con Capelo, de falta directa. Marchou desviado por moi pouco. A seguinte acción é Carlos Padín, o veterano xogador que a piques está de marcar. Pro Ordes. Xa a segunda metade no que é a acción do 0-1. Con máis chegadas do Ordes, e aí está esa acción do 0-1. O centro de Cuqui e Munín de cabeza marcaba o gol que significaba a vitoria do Negreira. Gol dun central, a semana pasada marcara outro, marcara Rendo, e desta volta outro gol do central que lle dá a vitoria ao Negreira. Anda así, o Ordes puido marcar, puido empatar con esta ocasión triple. Está espectacular o porteiro Adrián Albor. O Ordes, xa dicimos, puido facer algo máis, puido chegar a empatar ese encontro, que ao cabo marchou do lado do Negreira, que consegue 3 puntos importantísimos na súa loita por salvar a categoría.